5 da tarde aquí nos Estados Unidos, 7 horas máis en Vigo, por tanto, as 8:05 xa da tarde noite por Galicia. Son Antón García Fernández e dou pola benvida a un novo directo do Bar Celeste aquí en YouTube, un directo no que falaremos con varios convidados sobre unha nova situación na que o Celta gaña un punto na casa, in extremis, de novo, realmente o Celta está totalmente aboado a ese empate a un, e o que tamén é certo, que din os números, é que leva o Celta 5 partidos, deles 4 na casa, que iso xa é raro, 4 partidos na casa de 5, claro, por diferentes razóns así foi, e aínda ningunha victoria, o Celta non suma de 3, senón que suma de un en un in extremis. Neste caso, grazas a un penalti moi claro que transformou o Panda Borja Iglesias, que é un deses xogadores que eu penso que teñen que xogar máis neste Celta. Sigo dicindo semana tras semana, a ver se Claudio Giraldez concorda conmigo. Pero para falar de todo isto, deste partido que o Celta empatou na casa fronte ao Girona 1-1, temos ao outro lado da liña cibernética, pois primeiro, preto do Estadio Municipal de Balaídos, o meu amigo e cofundador do bar, Fernando Rodríguez Estévez. Benvido, Fernando, que tal? ¿Qué tal, Antón? Un saludo para ti, para todos los seguidores del Bar Celeste. Y voy a empezar ya con un titular. El Celta abandona la Aspas dependencia y se abona a la Borja dependencia. Pois sí, non sei se abandona a Aspas dependencia, pero dende logo sí que se abona a Borja dependencia, porque é que entre Borja Iglesias e que o Celta empate no derradeiro minuto prácticamente. Bueno, pois temos tamén en Vigo ao noso amigo celtista, profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, Jorge Luis Bueno. Que tal, Jorge? Que tal, como estades? Pois ben, por aquí para falar outra vez de, cousas moi semellantes. Non me acordo agora mesmo cal foi o xornal que titulou o día seguinte que o Celta entra no Día da Marmota. Realmente é un titular moi axeitado, porque realmente parece que o Celta está repetindo o mismo partido nas últimas 3 ou 4 xornadas. Hai manías que se manteñen, pouquiñas luces, moi poucas. Eu creo que do partido do outro día eu me quedei cunha soa cosa positiva, o resto me deu unha sensación un pouco mala. E creo que xa estamos aí nesa fronteira, ¿no? de empezar a ter certa preocupación, e un pouco tamén se ve no ambiente do propio campo, ¿no? Eu xa empezo a sentir ao meu redor que a xente está un pouco, non desanimada, pero sí cunha certa preocupación. Pois disto teremos bastante que falar con Bosco, e tamén no centro de Vigo cun tamén celtista de pro, poeta, vigués distinguido, gañador de varios premios literarios, e tamén meu pai, Antonio García Teijeiro. Antonio, estamos, como diría esa famosa película, no Día da Marmota co Celta un pouco, non? Hola, moi boa tarde para todos, un bo serán. E, bueno, xa vos digo, podía calar, poñer as miñas comentarios do partido anterior e do outro, e xa está, non? Aforraba a vida aquí, que teño outras cosas que facer. Pero, bueno... Pero non serán tan importantes, Antonio, como para non estar por aquí, ¿no? Solamente por ver a Fernando eu xa son feliz. E despois, bueno, pues ver así unha persoa seria e tal como Jorge, pues paga a pena estar aquí. No, aquí de serio non tes nada, Fernando. E entón, pois, dito isto, eu estou bastante de acordo co que dixo Jorge. Isto é un calco, pero un calco do ano pasado tamén, O que pasa é que o ano pasado había unha capacidade goleadora que non hai este ano, pero era o mesmo. Empezábamos cun equipo moi raro, e eu que estou con Claudio, porque creo que é o único que pode solventar isto, pero hai que dicirlle algo tamén, porque senón imos pensar que tal. É dicir, o ano pasado pasaba igual.
decir, empezábamos mal e remontábamos. Sempre dixen que a mí non me gustaba esa táctica. E agora se está vendo que como non temos esa capacidade goleadora do ano pasado, pois os partidos empatan e de milagre nos minutos de prolongación, imos chamarlle así, porque parece que non lles gusta moito que lle digamos de desconto. Pois isto é o que está pasando. Un equipo bastante mellorable en canto a alineación de primeiras. Non, eu creo que había xogadores que debían estar e que non están, e outros que están que non debían estar. Sí, moito tocar o balón, pero sin profundidade. Gol estúpido, como sempre, vemos, o gol que marcan, que regala o Celta sempre por despiste da defensa, bueno, que si o árbitro, que non sei que maneira, non vou entrar nesa historia. A mí, eso dos árbitros, sigue a xogada e deixate de protestar, que o máis importante é o balón. Primeiro tiro a gol, minuto 42. O contei a propósito, ademais. Minuto 42. Cambio na segunda parte, saen con outra mentalidade, algúns cambios tales, empata no minuto 91. Bueno, pois isto que me digan a mí se non ten solución, non? E repito, con Claudio estoy a 90% nese sentido, pero hai un 10% que sigue sin convencerme. Si queres facer tanta rotación, faina, pero con sentido. Non podes cortar tampouco, ou coutar, como queramos dicirlle, pois a progresión, por exemplo, a Javi Rueda, non? Ou a Borja Iglesias, dicía Fernando antes, Borja dependencia, pois mira, casi. Porque cando ele está no campo é cando pasan cousas. Os demais é moito correr, moita bulla por aquí e por alá, pero a verdade, bueno, pois isto máis ou menos, eu saindo do campo moi decepcionado, sinceramente, e cuidado, cuidado, que nos está costando moito a facer esta primeira vitoria, ou acadar esa primeira vitoria, e dame medo. Empezo a preocuparme eu tamén. Jorge, Fer, dame a sensación de que o Celta ten problemas en ataque e tamén certos problemas en defensa. Neste partido, penso que o centro do campo, o medio campo, non funcionou demasiado ben, sobre todo en algúns intres do encontro. Como explicades estes problemas do Celta para marcar, os empates a un, o feito de que non consigue gañar? Que chaves vistes vos neste partido que explican a situación deste Celta? Penso que é un problema serio, penso eu, de falta de intensidade, non? De intentar xogar con un pouco máis de punch, non? Falamos tamén outro día de que eu penso que unha das cousas que lle pasa ao Celta é que telegrafía constantemente o que está a facer ou o que va a facer. Entón, desa maneira, se o rival xa te lea a cartilla e sabe perfectamente cales son as túas intencións, porque non estás xogando coa presión, coa intensidade que debes, se a iso lle sumamos o tema de que penso que estamos outra vez nesa circunstancia que pasou en algúns partidos xa, como decía Antonio tamén, o ano pasado, de querer entrar camiñando coa pelota directamente pola portería. E iso non é algo que sexa bo, non? Empezamos xa a xente que ten oportunidades claras, ocasións claras de tirar a porta e moitas veces ocasións claras de gol, non o fai por unha especie de medo, de nerviosismo, de non, eu non, tira a ti, e iso, claro, ao final acaba en unha sensación de que pasan eso, 40, 42 minutos, 45 minutos, e aínda non tiramos a gol unha soa vez, non? E ainda por riba, nun caso como o deste partido, penso que quizáis a diferencia estivo máis por parte do rival que pola nosa parte, porque penso que o Girona non quero dicir, deixou xogar bastante, quero dicir, non fixo o partido tipo Getafe ou o partido tipo Villarreal de intentar perder tempo. Todo o contrario, estivo aí un pouco, bueno, ao seu, que tampouco se sabe moi ben o que é, eles tamén teñen outra crise distinta, pero claro, que un equipo que non foi quen de marcar un gol, o único que o marcou foi a nós, non? Eso tamén di moito. E a verdade é que tamén foi moi sorprendente como chegou o primeiro, o gol do Girona, por esta circunstancia que realmente xa, incluso nos partidos dos nenos,
E, de feito, esta semana o equipo do meu fillo xogou contra o Chapela. E o entrenador do Chapela, nun momento determinado, berráballes a uns 4 rapaces con esta mesma idea. Ata que o árbitro non asubia, non hai falta, ti sigue xogando. Pero esta cousa que os profesionais, que lles pasa igual, que pasa algo, cabreanse e quedan todos quietos. E claro, non podes facer iso sendo un xogador profesional, non? E logo, claro, unha vez que xa encaixas, volvemos outra vez aos fantasmas de cando encaixas. De repente, tamén nos pasou un pouco como nos outros partidos. Estás xogando, bueno, o que te dis moderadamente cun toque, vale, un toque, pero que non vale para nada. O sea, de que vale estar pasando a bola esquerda, dereita, arriba, abaixo, todo o tempo se non tiras, se non creas ocasións. E cando che meten unha, pois claro, quedas como dicindo, hostia, agora que imos facer, non? Teño esa sensación de que non somos quen de coordinar, de crear ocasións e cando polo que sexa as temos non hai quen se atreva. Penso que tamén o problema está empezando xa a ser case tanto máis psicolóxico que de xogo. Non hai ninguén ou casi ninguén que quera tomar as rendas, que quera ter responsabilidades, non? É unha cousa un pouco rara, porque se penso que mimbres creo que temos, pero non sei que está a pasar este ano. Realmente eu, non sei, cando escutei a parte da rolda de prensa de Claudio, esa sensación de xogamos moi ben, o único que pasa é que non entra, non, eu non estou de acordo con iso. Non entra, pero non é un partido de decir que ben xogamos, como dominamos, que rápido chegamos. Non, iso eu, por lo menos, non o vin. E tampouco sei como podemos mellorar. Si tamén penso que dicía Antonio antes, ¿no? Que pode que hai xente que estea mellor, que debe de estar, e outra xente que o mellor non está tan ben, que quizáis, pues, bueno, podería estar de outra maneira. Iso que dis, Jorge, do primeiro gol está claro. Eu, como árbitro, sempre lle digo aos xogadores, play to the whistle, xoga ata que eu asubí, e se non asubío, pois hai que seguir. Isto de protestar non leva a ningures, porque despois pasa o que pasa. E algo diso penso que sexa ou non sexa falta ocorreu no primeiro gol. Fernando ten que entrar, pero que antes diso temos tamén por Vigo a nosa amiga, compañeira, celtista, Susi Bugallo. ¿Qué tal, Susi? Benvida de novo ao Barcelona. Hola a todos. Non veñas a dicir que se xogou moi ben, porque entón marcho. Pero ainda non dixen nada, Antonio. Deixa que diga o que queira, que para iso está. Eu dixen hola, voute sorprender, Antonio, xa verás. Yo non, ya verás. Iso agardo do teu sentido común. Levonso, que dicen os franceses. Bueno, pero máis algo dos comentarios sobre o partido, encantada de vervos, que ata hoxe non puidera pasarme por aquí, así que, bueno, de volta, 4 xornadas despois, pero bueno, aquí estamos. Pois que dea Fernando as súas chaves do partido, despois entra Susi coa súa valoración. A ver, que ya tengo un folio aquí completo. Voy a ver si no me dejo nada. A ver, me gusta hablar de hechos concretos además, ¿no? Y coincido en algunas cosas que dijeron Antonio y Jorge, ¿no? Y hablando de hechos concretos, evidentemente el equipo no solamente se relaja en ese gol en contra, que es algo evidentemente clave, porque por un medio segundo de relajación en el fútbol te meten un gol, por ejemplo, como hemos visto, es que lo hace en otro momento del partido también, que afortunadamente no acaba en gol, pero hay otro momento del partido, no sé concretaros cuál, pero sí que lo tengo grabado en la retina, que lo vuelve a hacer con una acción que el árbitro no pita y el Celta se vuelve a relajar y permite pues ese avance. Entonces, evidentemente, estamos hablando de un equipo de nivel profesional de primera división, evidentemente esto pues sobra decir que hay que corregirlo porque al final son puntos, ¿no? Y es cierto, es decir, el Celta prueba el portero rival en la primera parte en el minuto 42, casi llegando al descanso, ¿no? Con Jutgla, que por cierto ya se está mereciendo meter algún gol, ¿no? Por el trabajo que hace. Evidentemente es tarde, es decir, se prueba el portero tarde, ¿no? Yo siempre digo y lo vuelvo a decir que no solamente hay que llegar hasta la cocina con el balón, como se está viendo, sino que hay que probar pues eso, cuando se puede, que se puede además más de una vez, los tiros a media distancia, ¿no? Larga distancia. Aún con todo, es decir, yo no soy tan negativo, yo veo un crecimiento, es decir, las ocasiones claras que el Celta creó el otro día no las creó
en partidos anteriores. Es decir, Gazzaniga salió de aquí siendo un portero mucho mejor de lo que había sido en las jornadas primeras de Liga. Es decir, Gazzaniga salió de Balaídos, pues, si no internacional, casi. Entonces, claro, evidentemente... Hizo dos paradas en todo el partido. Dos paradas en todo el partido. Claves, dos paradones. Entonces, pues yo lo que veo es que el Celta, aún con todo lo que tiene que mejorar, y estoy hablando de cosas concretas, es un equipo en claro crecimiento. ¿Qué pasa? Evidentemente falta ser más dañino arriba, es decir, se está mejorando en defensa, y cuando hablo de la defensa no hablo de la última línea, hablo de defender desde arriba, desde los delanteros. Se está mejorando ahí, ¿vale? Y hablaba Antonio, ¿se empata de milagro? Yo pregunto, ¿se empata de milagro porque el Celta en los últimos minutos acorrala cada vez más al rival y acaba llegando el penalti? ¿Qué fue que faltaba? No, lo que faltaba no. Pero que mérito ten esa xogada? Si é unha xogada imbécil do xogador do Girona. Foi un barullo aí que non sabía ni onde. No, es una llegada más. Fernando, non me fagas hombre, non me fastidies. Es una llegada más de todas las que una llegada nada. Unha llegada nada. Un barullo que non se viu, nin siquiera ti dende a bancada viches o que pasou, porque estaban todos alrededor e aquelo foi un barullo, non foi unha xogada. Yo non hablo del concreto, yo hablo de que el Celta acaba arrimando al Girona. Vale, pois perfecto. Pois si é o que ten que aportar o Celta, se o que ten que chegar o Celta hasta o último minuto 91 empatar desa maneira, pois vete para aí con tu equipo, pero eu, dende logo, non estou de acordo en absoluto, vamos. Eso é lamentable. Poñer iso como algo positivo é lamentable. Hablando de goles, insisto, por favor, el Celta acaba haciendo o provocando ese penalti porque tanto va a Alcántara a la Fuente como muchas veces pasa en contra. Claro, fue tanto y ahora afortunadamente nos pasa a favor y salvamos un punto que podía haber sido bastante. Salvan ellos un punto, tú no sabes nada. Y respecto a los goles en el último minuto, por favor. La pregunta que hago es ¿qué porcentaje de goles se meten ahora en la Liga? Ya no hablo del Celta, hablo en la Liga en los últimos minutos. Quiero que me digáis qué porcentaje, cada vez más alto. Hay un porcentaje cada vez más alto de goles metidos en los últimos minutos. Y bueno, el Celta afortunadamente es un equipo que participa de ese porcentaje. O ano pasado estabas contento porque remontaban, este ano estás contento porque empatamos. O ano pasado o ano que ven estarás contento porque perdimos por un gol. Joder, pero es que así non vamos a ninguna parte, Fernando. Es que estás dicindo que foi positivo o que fixo o Celta outro día é como para tirarse de cabeza ao mar, porque vamos, por favor, verlle eso positivo. Eso es ver positivo, un equipo que mínimo que achuchen un pouco para empatar un partido, que contra o colista, contra que non metera un gol a ninguén, que levaba 0 puntos, tío. Pero de que estamos falando aquí? Y dicho esto, es decir, cuando Claudio, hablaba antes Jorge de Claudio Giraldez, ¿no? Sí. Que habla en la rueda de prensa, evidentemente, dicho esto, yo creo que exagera cuando habla de un partido de meter 4 o 5 goles. 4 o 5 goles, sí. Claudio ahí exagera. Dicho lo que dije, que estoy convencido de que es así, Claudio exagera hablando de que es un partido de 4 o 5 goles, ¿no? Como algún otro partido anterior que partido creo que infumable, infumable. En las declaraciones, ¿no? Y nada, y por anotar una última cosa, bueno, vemos que Aspas esta vez ya se está convirtiendo en un catalizador de juego desde la zona de pivote, o sea, es tremendo a dónde llega Yago para que a veces el equipo cree, ¿no? O sea, es un tema que sí que un pouco me preocupa. Pero é un problema tamén, Fernando, porque se ten que baixar para comezar o ataque dende o campo propio, pois aí algo que non está funcionando no medio campo, ¿no? Claro, no, por eso digo que en parte me preocupa eso. Es decir, por una parte me parece digno de alabar, pero por otra me preocupa de que ahí evidentemente hay carencias, ¿no? Sí, incluso eu estaba pensando no que decías, ¿no? Antes de que fale Susi, dos posibles goles, non? É que eu penso que incluso se as dúas, se os dous tiros máis claros, que penso que tamén, bueno, tuvo certo mérito o portero Gazzaniga, ¿no? Os dous tiros de Jutgla, uno que dá co exterior moi forte, que ve moi ben o oco, ese hubiera sido un bo tiro que non entrou porque o portero estaba ben colocado, se iso entra. Ese tamén entra esa xogada que creo que foi Carreira, que dá un pase atrás e Jutgla dá un bombazo espectacular que tamén va moi centrado. Incluso se eses dous goles entran e gañamos o partido por 3-1, eu estaría falando tamén dunha primeira parte bastante mala en canto a xogo. É que, ás veces,
conectar, evidentemente, o resultado, se tes os 3 puntos e marcas goles é moito mellor, pero penso que o problema este que temos de que facer co balón, como organizar o xogo dos primeiros 45 minutos está en riba da mesa. Eso non o solventamos somente marcando goles. En a segunda parte tampouco se mellorou tanto, eh? O que pasa que era imposible facelo peor que na primeira parte. Sí, sí. E os cambios tamén estiveron acertados nese sentido, quero dicir, tamén hai que recoñecer iso, non? Sí, falaremos da segunda metade e dos cambios porque penso un tema tamén interesante este partido. Susi, pero tarda un pouquiño en facelos, tarda un pouquiño. Que viches ti neste partido? Que sensacións tiveches o rematar? Que lle pasa a este Celta que non consegue carburar en ataque para gañar partidos? Ni en ataque ni en defensa. Pois eu se chego a pasar por aquí na xornada anterior, o mellor a miña valoración asemellábase un poquinho máis o que estaba a dicir Fernando, estaba a ser moito máis positiva, había polo menos unha traxectoria ascendente, vía cousas que me gustaban. Neste último partido eu non disfrutei para nada. E así como en partidos anteriores tiña como ese convencemento de puntuamos, isto sacámolo, ainda que ás veces creía que había que facer un poquinho máis e que eran partidos que había que gañalos e que os 3 puntos estaban na nosa man e, bueno, non se puido. Neste último, pois, escoitando un poquinho o que dicía Jorge antes, moi de acordo, moi nesa liña. Eu vi un Celta, a primeira metade pareceume, non vou dicir desastrosa, pero que unha falta de intensidade que non vira ata agora, polo menos cos nosos erros e os nosos acertos, polo menos víase intención. Susi, perdona solo para apuntar o que está dicindo. De intensidade e de claridade de ideas, porque non sabían o que estaban facendo. Na primeira deixemos a intensidade, porque a intensidade votamos sempre máis da intensidade. No, pero intensidade parecía que levantáranse aí 2 horas e alguén puxeraos no campo recén erguidos da cama, non sei. Vía un equipo, coas ideas pouco claras, moi impreciso, mellorou na segunda metade. Dende que saiu Borja, cambiou todo. Iso é outra cousa, falabades dos cambios acertados. Eu vou defender a Claudio sempre, giraldista ta médula, o que pasa que, bueno, así como non cambiamos de porteiro en cada partido, que sería impensable, non? Que cada xornada xogara un porteiro diferente, eu creo que, bueno, hai determinados casos que teñen que empezar hai xente que ten que empezar a xogar máis, hai xente que, ao meu parecer, ten que empezar a xogar menos. Fernando estaba a mencionar a Juglà, eu, por exemplo, discrepo moitísimo, estou bastante decepcionada de momento co papel de Juglà no que levamos de tempada, eu quero pensar que é cuestión de tempo, pero non só na xogada do gol do Girona, que ao final foi un dos que quedou no chan sentado esperando a que subiase o árbitro. E que hai que defender, da igual, deféndese dende o primeiro dianteiro que está en campo contrario ata o porteiro. E a min esa atitude que teñen algúns como Mingueza, que é un coladeiro pola súa banda en defensa, esa falta de empuxe a min pode comigo. Eu estaba ali nas gradas dicindo, isto non pode ser, rapaces, hai que... Eu houbera sentado a Juglà moitísimo antes. Os cambios foron acertados, eu creo que a segunda metade cambiou tamén grazas a eses cambios, grazas á entrada de Borja, que non me cansaría de dicir que ten que xogar máis. Borja debería ser un dos estandartes deste Celta e non só na parte estrictamente futbolística, e que é un tipo con moita experiencia, é un tipo que cando Gazzaniga tardaba un poquinho en sacar, el xa estaba a contar os segundos diante del, metendo presión. Un líder. Un líder, exactamente, dunha maneira diferente o que é a forma de liderar que ten Iago Aspas, pero un líder. O sea, me quedo ca que ten Borja, fíxate ti. Para liderar... Son diferentes. Aspas non lidera nada, como líder del xogo en seu momento liderou, pero Borja ten máis cabeciña que Aspas.
A Borja non lle van soltar as cousas que lle soltaban que facía Aspas e esas cousas que... Non, sabe manexar os tempos, sabe como falar cos árbitros, e hai que aproveitar iso. O preocupante tamén penso que foi o momento no que chegou, ¿no? O sea, falábamos antes no último bar que estábamos vindo tamén, como decía Susi, ¿no? Esa especie de progresión, ¿no? De mellora, bueno, unha certa progresión. E todos estábamos de acordo en que a progresión era que, bueno, agora tiñamos un parón de seleccións que nos iba a vir ben para preparar cousas e o partido co Girona, sendo colista, era o partido clave para cambiar as cousas, para gañar, para ter unha claridade, non? Un 4-1, 3-1, unha cousa un pouco máis clara. E a mí o que me preocupa é iso, que esos eran os plans en riba da mesa e o resultado na primeira parte, penso que todos estábamos, eu, de verdade, por primeira vez no descanso, no que levamos de tempada en Balaídos, estábamos todos comendo a bocata, mirando para o chan, sen falar nada uns con outros, porque ninguén estaba entendendo que carallo estaba pasando, o sea, como era posible que estivésemos con ese plantexamento, con ese xogo ante o colista, se eso era todo o que tiñamos que ofrecer, non? E penso que a sensación un pouco de estar adormecidos e sorprendidos polo que pasaba foi algo que non se deu noutros partidos ata de agora, non? Iso sei que me pareceu unha certa preocupación, non? E sobre todo, só para apuntar unha cousa que dicía Jorge antes, cando estaba eu a escoitar entre bambalinas, que era un partido que, ademais, presentábase sinxelo. Eu vía un Girona que nin se cerraba atrás, algo que beneficia o xogo do Celta, nin tampouco presentaba, non presentaba ningún perigo en ataque, non estaba, bueno, non sabíamos moi ben. Era un partido moi asequible. Eu esperaba con moita facilidade, ainda non xogando moi ben, eses 3 puntos, era o partido. Ata o de agora, o máis asequible sobre o papel e vendo como deixaba o Girona xogar. Non sei, con esa asequibilidade, ao final tamén o resultado foi o mesmo que noutros partidos máis suxos, máis molestos de cara ao rival, non? Entón, tampouco soubemos ver que facer cando te estaban deixando xogar. É que este equipo faltalle claridade de ideas. Non están funcionando. Este equipo empeñase en xogar todo polo centro e iso é absolutamente imposible. Bueno, centro despois tamén centros e remates de cabeza que non hai. No. E despois pon por o lado esquerdo a Pablo Durán, que me perdone, é un gran, corre moito, traballa moito, pero aporte cero. Entón, estamos metendo balóns polo centro, hasta que chegou Borja, que empezou a facer algo que sabe facer moi ben, como é baixar un pouco e soltar o balón e abrilo aos lados e tal para desconxestionar o que hai atrás, o Celta non xogou a nada, absolutamente a nada. A min deume a sensación, sobre todo, Antonio, que o Celta tiña que facer moito para chegar arriba, que case que non pisaba a área, e que o Girona, con un par de pases, 3, 4 combinacións, chegaba con certo perigo, mesmo ás veces, claro, que estamos arriba. Por iso eu penso que non, penso que esa idea de girar desde que o Celta xogou moi ben, pero que non marcou e tal, bueno, tamén hai que dar un pouco de crédito ao que fixo o Girona con pouco, chegou a ter algunhas ocasións para meter o 0-2 tamén. Entón, outro galo cantaría nese sentido, non? Eu creo que sí, que o Celta tivo ocasións, pero que non foi o único que tivo ocasións, que o Girona tamén tivo as súas, e o Celta non marcou das que dispuxo, que, dende o meu punto de vista, tampouco foron tantas. É que, ademais, Gazzaniga si tivo algunha boa intervención, pero cantos tiros a porter, cantos foron entre os 3 paus e cantos dos que atallou Gazzaniga foron perigosos? Realmente crearon... Dous o do primeiro tempo e o segundo. Hubo un de Juglar, un remate bastante forte, que sí que... Os dous de Juglar, Susi. Sí, os dous de Juglar. O primeiro al ángulo corto, que por outra banda era a súa obriga estar aí, claro. Ese. E o segundo, bueno, pues esa parada con a xogada de carreira. Pero evidentemente, dúas veces a gol se tirou por dentro. Entón, non podemos decir a chucha, dice Fernando, a chucha. Pero que a chuchar? Que é a chuchar? Meterla non sei a ver que pasa. Boto en falta iso. É que é unha falta de ideas. É unha falta de ideas absoluta. Non saben a que xoga. Juglar non sabemos de que xoga. Pablo Durán tampouco.
E logo temos aí a xogadores que evidentemente o que fan é estorbar, que se estorban uns aos outros. Había un momento en que non había ninguén, non sabían a quen pasar. Eso é moi grave. E estamos, sobre todo, con un equipo limpo, porque o Girona foi un equipo limpo, non foi un equipo sucio, non foi un equipo que de malos modos. Hombre, teñen as súas cousas, como todo o mundo, é un partido, o fútbol é de contacto, pero nada máis, non? E resulta que te atopas con un equipo que é incapaz de ordenarse hasta que sae un veterano como Borja Iglesias e logo, que tamén me gustaría saber por que non sae un pouco antes, xa sei que defende mal, Brian Zaragoza. Cando toca a Brian Zaragoza o balón, tamén dá a impresión que pode pasar algo. Ainda non está no súa Javi forma. Rueda. De todos os xeitos, Bueno, Javi Rueda non se pode quitar de aí. De todos os xeitos, Antonio, a mí parece un partido terrible de Brian Zaragoza, o sea, fixo moi pouco. A mí non me está a gustar tampouco. No, pero fichaxes que... Pero vamos a ver, hai que darlle primeiro, hai que darlle tempo. Sí, segundo, claro, iso sí. Sí que, e segundo, ás veces vexo que non lle pasan o balón, E iso me preocupa un pouco. Vin 2 detalles no campo que non se ven na televisión, supoño, pero que si vin eu, que uno que estaba só no extremo e volta outra vez para o lado dereito e tal. E cual ele fixo así como dicindo, cuidado, non me están gustando algunhas cousas, a verdade, porque vou dicir a mentira, non podo mentir. E non lle podemos pedir a Brian Zaragoza moito máis de momento. E eu quero velo de titular, e a ver que aporta ou que achega, porque de momento xa hai aí unos minutos e tal, non me parece o normal, pero bueno, diso sabe máis Claudio, que sabe como está. A única nota, falando do que antes comentabades, ¿no? Das poucas ocasións que ainda así o Girona foi quen de aproveitar, realmente somos un equipo que estamos facendo que os rivais saquen petróleo de moi pouco esforzo, non somente xa co primeiro gol, pero Girona tivo 2 ocasións que aí, o que falaba eu ao principio, eu, a meu punto de vista, algo que me deu, quizás o único punto positivo que eu saquei do partido do outro día foi a actuación. Eu penso que se o partido anterior foi o mellor que xogou ata de agora, este último foi aínda mellor. Creo que aí temos sorte, porque con outros porteiros anteriores, eses 2 tiros ian dentro sí o sí, e tivéramos perdido o partido, porque eran tiros clásicos típicos que a outros porteros que tivemos recentemente se lles colaban por esa falta de precisión que tiñan. A min gustoume moito a colocación o hábil que estivo e tamén foi un responsable de manter ese empate e de que o Girona non chegara aos últimos minutos cun gol máis. Sí, hai unha mano aí derecha que mete él en un balón ajustado al palo que es moi buena parada esa. Estaba nesa mesma, sí. Sí, aprovecho para comentar algo que, bueno, evidentemente yo hay cosas en las que para nada estoy de acuerdo. O sea, para mí Jutgla, yo siempre hablo de la defensa desde arriba, no solo de la línea de atrás. Jutgla es de los jugadores que empieza ya a defender arriba y el despliegue físico que hace Jutgla, además de las ocasiones, lo vuelve a hacer en esta ocasión. Y si llega a estar en el banquillo, pues las ocasiones que tuvo, pues a ver quién las hacía. Y hablando de ese primer gol, que yo digo que evidentemente el Celta no se puede relajar, porque si el árbitro no pita, no te puede relajar, para mí es una falta clara, evidente. No la pita el portero, el árbitro no la quiere pitar, no sé por qué, pero la he visto otra vez, le abraza a Jutgla. No sé qué más que el árbitro para pitar una falta. O sea, pero por los dos lados, Fernando, porque hubo tamén... Eu penso que esa é a razón de que non a pitase. Sí. Pero o árbitro yo no veo con un mismo estilo, un mismo patrón de asubío. E foi igual para os dous. Porque tamén hubo faltas de xogadores do Celta que deixou seguir e que se chegan a ser gol tamén estaríamos potenciando. Yo lo que veo es un abrazo a as faltas de Marras. Yo lo que veo foi falta clara. Yo lo que veo es una falta clara. Yo lo que veo es un abrazo a Jutgla desde atrás, evidente, ¿no? Luego, el tema del Girona. Es decir, el Girona es colista, sí, pero señores, hay colistas y colistas. Llevábamos 3 partidos, el Girona llevaba 3 partidos de Liga antes de llegar a Balaídos. Entonces, colista, evidentemente, coges la tabla y es colista en la teoría, pero son 3 partidos. Es decir, no se puede echar al Celta encima de este empate porque es un colista de 3 partidos. A mí no me vale. Es decir, no es lo mismo enfrentarte a un colista después de 25 jornadas que a uno de 3 partidos. Es decir,
Para mí es anecdótico que el Girona sea colista en este momento de la temporada porque estamos empezando. Entonces, no me vale que los que quieren echar encima al Celta, pues todo lo que le están echando, se escuden en que Girona era colista. No, pero le va un gol. Es que no llevamos, no llevamos nada de liga. Y estamos sacando conclusiones de un mini tramo de liga. Entonces, a mí no me vale decir que el Celta estuvo mal porque el Girona era colista. No, el Girona es colista después de 2 o 3 partidos. ¿Eso qué es? Eso no es nada. Eso no es nada. O sea, no considero. O sea, es colista pues porque no fue capaz de hacer un pelín más en estas jornadas. Pero vamos, que termine Fer, creo que Jorge quiere decir algo ahí. Hay colistas y colistas. Hablar de colista en septiembre me parece un sinsentido. Bueno. Jorge? No, eu decía que creo que non é tanto colista pola posición que ocupa, senón polo xogo que desplegou nestes 3-4 partidos, se o comparamos co xogo que desplegou os rivais que tivemos nos partidos anteriores. Penso que sobre o papel, e logo o xogo que plantexou o Girona nos deu a razón, era un equipo quizáis máis asequible para a nosa forma de xogar, que nos iba a permitir poder ter máis ocasións, e non era evidentemente o que fixo o Getafe ou o Villarreal, non? Eu comparaba un pouco con eso. Non é tanto pola posición que ocupa, que evidentemente tras 4 xornadas é anecdótico, porque eso non é así, senón polo tipo de xogo desplegado por los 3-4 rivais que tivemos ata de agora. Penso que sobre o papel era o que máis, digamos, encaixaba para que o Celta dese ese salto e esa progresión da que falábamos, non? Non é o mesmo ter este parón de seleccións e enfrentarte ao Atlético de Madrid ou Real Madrid que o Girona. Eu penso que eso era claro, non? E penso que as cousas ian un pouco por aí, non tanto pola posición, senón polo tipo de xogo que desplegou comparado con outros rivais. Eu quero dicir que neste partido, sí, non sabemos todavía exactamente onde xoga Jutgla non é que ese é o problema, Antón, o que dicía Fernando, pero o que dicía Fernando, eso é que se defender arriba e tal, Jutgla non se sabe de que xoga. Pero sabe de que xoga. Iso é certo, e iso vai evidentemente xoga na súa contra, pero gustaríame dicir que neste partido Jutgla foi dos poucos que tentaron facer algo en ataque, porque todos os tiros prácticamente foron do propio Jutgla. ¿Qué importa saber dónde juega? Lo que importa es lo que hace por el equipo. Yo digo de que juega. ¿Qué más me da dónde juega? Perdoa, todos os xogadores teñen algo que facer aí. E sí, claro, pero se estás hablando de Jutgla. No se sabe de que xoga. Bueno, pero ¿qué más? Así está como está. Si fue de los mejores. Como está fatal. Está fatal. Bueno. Otro día estuvo menos mal, pero está fatal. Bueno, neste partido para mí foi dos poucos que tentou facer algo en ataque e non saiu ben, pois porque o porteiro... No, eu non o critico, pero que non me veñades... menos mal. Pero a mí... Eu non o critico, pero evidentemente é un xogador que non contemos con que vai meter moitos goles porque non é así. Porque nunca foi un xogador de meter moitos goles. 12 ou 11 na Liga Belga non di moito favor. Por outra banda, teño que dicir que efectivamente pode aportar outras historias, ¿no? Pode aportar outras historias. En eso estou totalmente de acordo. Pero é evidente que entón necesitamos alguén que mete goles, porque evidentemente el non vai ser. E logo ten outro problema e remato. El ten unha obsesión por marcar. Está psicolóxicamente obsesionado por meter un gol porque sabe que non entra, que non meteu ningún gol, e no fondo se lle exixen algúns goles. Eu creo que cando mete o primeiro, ao mellor as cousas cambian, pero de momento non. Pero parte del mérito aí está en Gazzaniga, en las paradas que le hace. Pero é normal, Fernando, el primeiro tiro Gazzaniga ten que estar aí, porque tampouco tiña moito espazo. Sí. Claro, quero decir, que é aí onde ten que estar, porque senón pero e el outro estaría máis cara ao centro e efectivamente. Sí. Bueno, eu diría que os dous porteiros foron claves neste partido para que o partido rematase 1-1, porque tamén Radu fixo algunhas paradas e despois Gazzaniga fixo esas dúas paradas. Para iso están os porteiros tamén, para facer ese tipo de paradas e evitar ese tipo de goles. Pero do árbitro quero dicir que a mí realmente sei que hai xente que estará en desacordo con isto, pero pareceume das mellores arbitraxes que teño visto en Balaídos dende hai tempo, porque o criterio foi o mesmo para os dous equipos. Eso está claro. O criterio foi o mesmo que ningún pero claro, deixou contactos e non parou o xogo cando non tiña que paralo. Para mí está ben. Cantas veces ves que
agarran a Larsen, foi, a Borja Fernández. Cantas veces que apitan? Cantas veces que árbitros sempre non pitan nunca, non bueno, pitan nunca. Pues entón hai que saber que se te agarran non vas a poder facer nada. Este árbitro permitiu agarrarnos por un lado e por outro. Sí, equivocouse para ambos lados, non determinou o resultado para nada, totalmente. A mí pareceume unha mala actuación. A mí tamén me gustou como fixo. A min eu discrepo, porque se fose para un lado só, vale, pero este tío non condicionou o resultado para nada. Non condicionou, non ten nada que ver a arbitraxe con... Moi ben, Abraham. Estou de acordo, Abraham. Eu coincido co que di Fernando de que o agarrón sobre Juglá foi unha falta clarísima e aínda así sosteño que o único culpable do gol do Girona foi o Celta, porque independentemente de que o árbitro pite ou non, tites que seguir, tites que defender por iso eu penso que non, que o árbitro non fixo unha gran actuación, non tivo moito traballo tampouco, non. Pero el menos culpable del gol que le meten al Celta es el propio Jutgla, si hablamos de nombres propios, es decir, es que le están agarrando y lo han dejado ahí tirado. Sí, quedou no chan e non se ergueu, quedou así braceando, sí, pero es que aunque pero no llega aunque se levante, o sea, al final da igual, corre, levántate, o que sí que non serve de nada é quedar no chan. Es un problema colectivo el gol, que se relaja el equipo entero, casi. Sí, eu non personifico todo en Juglá, pero Juglá tamén... Dóeme, pero estou de acordo con Fernando ahora. Gracias, Antonio. Mañana te invito a la Coca-Cola. Pouco pode facer. Pero que sea cero, por favor. Como las tomo yo. Que sea cero. De todos os xeitos, hai unha cousa que dixo antes, penso que Susi, que é interesante da que podemos falar, é que hai certos xogadores, dende o seu punto de vista, e tamén dende o meu, non teñen por que ser os mesmos, non? Pero hai certos xogadores que están xogando máis do que deberían e hai outros xogadores que están xogando menos do que deberían. Hai xogadores en partidos, por exemplo, como o do Girona, onde o Celta realmente daba a sensación de que dende o principio ia ter o balón. Hai xogadores que botades de menos en partidos deste estilo. Eu, sen dúbida, Borja Iglesias xa o dixen, pero que outros xogadores están a xogar menos do que vos gustaría? Javi Beltrán. Javi Rueda, sí. E Fran Beltrán. Javi Rueda, Fran Beltrán, e notase moito por moitos anos que teña Marcos Alonso atrás para iniciar ademais o xogo, porque non hai quen inicie o xogo no Celta como fai Marcos Alonso. Eso é para min moi claro. Eses xogadores bote de menos. E dende logo volvo a coincidir con Fernando, vaya, ya levamos dúas coincidencias. Te va a salir, no sé, granos en la piel. Hai que seguir tendo en conta a Fran Beltrán. Creo que se está cometendo unha grave injustiza con el. E cheírame a min que non só é por méritos deportivos. A min que hai algo escuro en todo isto. Non o sei, isto xa é poller da miña colleita, pero o que pasa que de repente leve 3 partidos sin xogar un minuto, a min pareceme terrible. Sí, se falamos de Fran Beltrán, que pensades que ocorre con Fran Beltrán? Están a agardalo para outros partidos, que non entra porque quizáis no medio campo os dous que están, Sotelo e Moriba, pois fixeron bons partidos. Que pasa con Fran Beltrán? Es que un poco va por ahí. Yo creo que Sotelo está cogiendo ahora un nivel muy, muy bueno e Ilai se está manteniendo lo que no mantenía el año pasado, que la regularidad la está manteniendo. Entonces, claro, se está juntando que está subiendo el nivel Sotelo y que Ilai se está manteniendo la regularidad. Evidentemente es raro que Giraldez rotando tanto, pues ahí no rote. Es raro, ¿no? Aunque esté un jugador bien, siempre rota. Entonces, bueno, yo creo que está ahí está la clave. Pero iba subindo como unha moto Javi Rueda e resulta que outro día non xogou. Sí, por eso digo. Eu non entendí tampouco. Que pasa? Que pasa? Pasa o mesmo nos carrileiros, nos laterais, que están tamén variando moitísimo. Eu, por exemplo, non vexo un Mingueza titular nestes momentos. Eu penso que Mingueza é unha peza importante, pero últimamente Carreira, incluso Risti ou Javi Rueda teñen que ser os que xoguen. O que non entendo tamén é non é solamente que non o vexamos titular, es que penso que o comezo desta tempada está sendo un comezo moi regular e de feito con partidos bastante malos. O partido do outro día penso que foi o peor partido que xogou Mingueza. E a sensación fue muy mala, muy mala. Malísima. Es que yo creo que está más cómodo por el medio. Lo que pasa es que, claro, estamos acostumbrados a verlo por la banda. Él estaría mucho más tranquilo en el medio del campo, pero...
Ahí a lo mejor no tiene sitio. O que pasa é que ten unha claridade de ideas moitas veces en ataque que fai que algo del sexa perigoso. Mentres outros están corre, que te corre el encambio. Da unos pases bastante buenos. Capaz de meter un balón e outro non mete, pode ser un gol. Eu creo que por aí van os tiros, sinceramente. Porque polo demais... Hai que darlle outro mérito, porque outro día o mellor que fixo Mingueza no partido foi coller ese balón no momento do penalti e que todo o mundo pensase que ia ser el que tiraba. E ao final foi Borja, estábamos todos, non sei, Fernando, Antonio e Jorge, pero eu estaba aterrada. Cando pasou eso, o clamor do estadio, eu non lembro unha cousa igual. Hombre, a ver unha cosa. Mingueza balón parado, yo solo os quiero recordar algún gol como el de Villarreal el año pasado, es decir, no es manco a balón parado. No, pero tirar un penalti é outra historia. Despois do partido lamentable que levaba. Despois dese partido tan frouxo, tan desconcentrado, non era o xogador para tener... Sí, pero tirar un penalti no es lo mismo que jugar un partido. Es decir, tirar un penalti es un momento. Jugar un partido, vale, puede estar peor un día. Sabemos que a cabeza tamén afecta moito, non? Bueno. É unha cuestión psicolóxica tamén. Yo non estaba tan asustado. Yo cuando vi a Mingueza con el balón... Eu estaba... Que tal tirou o penalti Borja? Porque eu non quixen velo. Casi lo para, Casi lo para el portero. Pero e logo, quixen velo. No, penso que o tirou ben. Porque lo tira fuerte, pero el portero la adivinó al lado. Bueno, penso que adivinó al lado non quere dicir que non estea ben tirado. Eu penso que tirou ben porque non o tirou a media altura, tirou uno con forza e un pouco máis arriba da media altura, entón o portero adiviñou por onde ia, pero non podía chegar. Non chegou, adiviñou a trayectoria, pero é que é un penalti de libro, que tens que ser forte e un pouco máis a media altura. La clave es la fuerza que le da el balón. Di por aquí, para voltar a Fran Beltrán, con el grado de rotación que tiene Giraldez, que Fran Beltrán no juegue es una cosa muy, muy rara. No creo que sea una cosa estrictamente deportiva. Eso mismo penso que Fernando dixo algo, pero que pensa de esos demais? Eu creo que desee caer, non? Fugueu, que non dixo. Creo que aí hai un rollo... Cando foi a aquela rolda de prensa que comentamos de Garcés, tamén falamos un pouco diso, ¿no? De que, por unha banda, estiveches intentando colocalo noutro no mercado e non puideches, e agora di que estás negociando para renovalo. Non sei, hai unha cousa... Pero sen ganas, se a la baixa. Creo que é así. Eu penso que é unha peza importantísima, non? Es que eu non o entendo, de verdade, Eu non penso que vayan prescindir dele, evidentemente, menos nunha temporada como esta, na que haberá 3 competicións. Exactamente, é que o que sí espero é que teña non somente máis minutos, senón que cando empecen as rotacións de verdade, cando estean as 3 competicións ao mesmo tempo, non podemos ter, quero dicir, darnos o luxo de que Beltrán non forme parte dese... Evidentemente, cuando empecemos a jugar cada 3 días y Beltrán no juega, entonces ya me preocupo. Entonces ya empiezo a pensar lo que piensa Antonio, claro. De todas formas, hai que decir que xa son 3 partidos sin xogar, a ver como colle ritmo Fran Beltrán, porque de Fran Beltrán é moi importante que estea física e psicolóxicamente... a tal. Entón, si leva 3 partidos sin xogar, esperemos que non sei se xoga ou non xoga. Ahora vienen 3 seguidos, Rayo, Stuttgart y Elche. O sea, que a ver, ahí tiene que jugar a la fuerza, entiendo. Y Atlético de Madrid despois para Elche e Atlético de Madrid. Sí. Rayo, Elche, Stuttgart. E outro nome importante da última xornada foi a volta de Starfelt, que bueno, tivo 2 ocasións de remate a portería, pero logo case nos costa un gol, tamén un desaxuste aí en defensa. Bueno, claro, porque, home, sale despois de 5 meses... Viña de entrar, mesmo, cando correu isto. Pero é fundamental. O cabezazo que casi entra... Pero houve un dos cabezazos das cabezadas que non valía porque o balón fixo por fora. Quedou por cierto, esto que comentas, Antonio, gracias porque quería hablar de eso. Es decir, yo siempre digo que el Celta balón parado tiene un déficit histórico. Yo creo que desde que voy a Balaídos, balón parado somos realmente pues inoperantes. Entonces, bien, yo acepto esa limitación, ¿vale? Digo, vale, mi equipo es así, bien, vale. Ahora, lo que no perdono es que se saque un córner con toda la ventaja y el balón
en ese saque salga por fuera por ¿Qué fuera fue lo que y sea pasó? un saque de puerta. O sea, eso no lo perdono. O sea, yo puedo perdonar que, vale, no tenemos a nadie especialista ni en corners, ni en saques ni en faltas, ni etcétera. Ahora, que un corner deliberadamente me lo saques por fuera, eso no lo perdono. Y ya lo hacía el Celta hace muchos años. Me acuerdo Mostovoy tenía la misma manía y muchísimas veces salía el balón por fuera. O sea, ya no lo perdono, porque si ya me molesta que mi equipo tenga ese déficit, todavía más que nosotros mismos nos peguemos un tiro en el pie y tiramos fuera el balón. O sea, ya es lo que me faltaba. Y sobre todo cuando estás intentando empatar un partido, claro. Es que es terrible, o sea, es terrible que hagamos eso. O sea, pero eso non deixa ser un fallo como un pase longo que te cortan. Por favor, unos tíos que entrenan todo el día a nivel, ¿cómo te puedes hacer un balón por fuera sacando un córner? No, es imperdonable. Teniendo... No, yo no lo perdono eso. O sea, me parece... Pregunta por aquí, Fernando. ¿No os parece robo el penalti a favor del Celta? Di Abraham, él pensa que non é penalti, pode que pense iso, por iso fai a pregunta. Breu Iglesias di, la patada es máis clara que la piel de Billiot. Para min é un penalti bastante claro, pero claro, deses que non se ven en directo polo barullo do que falaba Antonio. Eu non o vi, imaxe na televisión. Eu en directo non lo vi. En directo non lo vi. Que golpea o pé do xogador do Celta. Pero logo vi algo e vi que sí, que había aí unha patada. Sí, foi penalti. Sí, es verdad. A ver, aunque toques el balón, tú puedes hacer falta tocando el balón, da igual. O sea, eso es un penalti que evidentemente, gracias a Dios, que lo vio el árbitro. O árbitro vino moi ben, ademais. Sí, porque el VAR ahora está en plan no intervención. Pero gracias a Dios, no, vino porque... Sí, yo pienso que no hubo intervención divina, pero eso es otra cosa. Pero quiero decir que el VAR ahora que está en plan de solo intervenir en casos muy, muy concretos y muy claros, quizás si no lo pita el árbitro, pues el VAR a lo mejor pasa, ¿no? Entonces, bueno, que lo vio el árbitro. Sí. Estaba perfectamente colocado para verlo, vi uno moi ben, e despois eu penso que na imaxe é evidente que sí que é penalti. Despois esta serie prácticamente que non ten fin de non 4 empates a 1. É unha homenaxe a ti, pero ti non te das cuenta. Teño que deixar de participar na porra a ver se o Celta consigue gañar un partido e non quedar un 1, non? A lo menos que quede 2-2, así vemos máis goles, non? Pero falta agora veñen partidos bastante complicados porque hai unha saída a Madrid, a Vallecas, fronte ao Rayo Vallecano, e despois un domingo ás 2 da tarde, para que vexas que ben funciona a Liga de Fútbol Profesional. Sí. Outro domingo ás 2 da tarde, maravilloso. Bueno, Antonio, que nos han puesto varios partidos a las 5, te quejarás. Bueno. Hombre, as 5 é a hora adecuada, pero as 2 da tarde para min son as 7 da mañá, así que bueno. Sí. Dous partidos seguidos, que para la racha que llevábamos el año pasado. Pero eu penso que vai ser o equivalente como este ano polo tema europeo, parece que non van caer partidos nin en venres nin en luns. A contrapartida vai ser que nos van tocar os domingos a las 2. As 5. Aí. A non ser que xogues cun equipo dos grandes, entón non, A las 9 da noche contra Atlético. O día do Atlético de Madrid sería non é as 2 da tarde, Un pelín tarde para mi gusto a las 9, pero bueno. Time. No, que con certos equipos xa sabemos que non hai problema por iso. Pero que despois de ver estes dous últimos partidos con empate a 1, estes dous últimos en particular, despois, ademais dese parón de seleccións, etc., que pensades que ten que pasar para que o Celta encare o partido en Vallecas pois coas máximas garantías de poder sacar algo que non sexa un empate simplemente poder conseguir os 3 puntos. Non a ser fácil, evidentemente, gañar en Vallecas, pero que ten que cambiar, porque evidentemente hai cousas que non están a funcionar. Alguén dicía no chat que somos moi derrotistas, que só van 5 partidos e xa estamos dramatizando. Eu sempre que me din isto digo, bueno, son 5 partidos, 4 deles na casa, isto hai que telo en conta, ninguna vitoria, 4 empates, os números non son bons, iso está claro, podemos dicir que falta moito tempo, tal e cual, pero 4 partidos na casa, ninguna vitoria, e agora hai que sair a Vallecas e non vai ser sinxelo. Unha vitoria e unha derrota. Bueno, é unha derrota, claro, por eso digo que non houve vitoria. Entón,
que ten que cambiar dende o vosso punto de vista para que o Celta, pois, non sei, teña, ademais de meter goles, evidentemente, porque se crean ocasións e non se marca, pois evidentemente non hai nada que facer. Pero dende o punto de vista táctico, dende o punto de vista do xogo, dende o punto de vista tamén da actitude, que ten que cambiar este Celta para conseguir esa primeira vitoria que temos tantas ganas xa de que chegue? Vaya pregunta, Antón. É difícil, pero para iso estades. Eu coincido de que, bueno, son 5 partidos, non hai por que ser derrotista, pero que comentabas de que 4 deles foron na casa, que de xeto máis me preocupa, porque ao final a xente, a afección os seareiros en Balaídos empuxan muitísimo o equipo. E xa o vimos a tempada pasada, que os partidos na casa eran unha cousa completamente diferente aos partidos fora. Por iso, preocupa un pouco que empecemos a xogar fora da casa e non teñamos ese apoio e que nos resulte aínda máis complicado remontar eses partidos que estamos conseguindo remontar. Y en Vallecas no vamos a tener apoyo, ya lo sabes. Non hai grada visitante en Vallecas, que xa sabemos Pere máis eu, porque tiñamos ese plan de ir, bueno, o noso gozo nun pozo. Sí. E como di Tino aí, temos un partido máis. Hombre, claro, que vai haber aí unha xornada que non imos puntuar. No, que non haberá punto. En breve, viene en breve esa jornada. Claro. Está puntuada xa. Entón, eu non teño opinión. Antonio non ten resposta. No, porque evidentemente eso é Giraldez que ten que solventarlo. Eu único que digo é que polo menos en Vallecas ten que haber a mesma e ahora sí que falo de intensidade que eles. Sí, porque son moi intensos. Por lo menos igual que ellos. E sobre todo non ter ningún erro infantil en defensa, porque estes te meten un gol en menos que canta un galo, non? E que iso condiciona moito o partido, que a primeira ocasión que teñen marcan, pois evidentemente xa o Celta vai a rebufo o resto do partido. Yo copio lo que acaba de decir Antonio, es lo que iba a decir, así que nada que añadir. Tal cual, lo que acaba de decir Antonio, esas dos cosas, intensidad y hacerte fuerte en defensa. Pero vamos, claramente, sí. E engadir quizáis o tema da creación de ideas. Es que propor algo máis partindo dende esa intensidade, que non hai que perdela, non? É o que decía Susi, se tes unha falta, te caes, levantarte rápido, voltar o xogo rápido, non perder nunca a sensación de estar no partido, non? Creo que o Celta o que lle perxudica moitísimo é que perde a cabeza e a sensación de estar no partido con moita facilidade. Eso ten que ver coa concentración, evidentemente, coa intensidade da que falábamos, pero tamén con un pouco que facer. E iso tamén se entrena. Eso é algo que non é unha cousa que pase... É deixarse de experimentos con gaseosa desde o principio. Eso tamén. Sabes que algún experimento va a haber, Antonio. ¿Alguno hay? Sí, no. E eu estou... Mira de que eu estou moito con Claudio, pero claro, tamén hai que dicir cousas que non me gustan, non? Porque senón se sería colmo. Desde ese punto de vista, ademais de que quizáis... Os datos son según os vexamos, non? Falamos, bueno, son 5 partidos. A mí me preocupa máis cando falas de que de 15 puntos tes 4. Esa dinámica... E con 4 partidos na casa, cando o ano pasado Balaídos era unha especie de... Un fortín. Jorge, sobre todo as sensacións, non? As sensacións. Porque as sensacións non son de un equipo que en casa manda, non? Sino todo o contrario, un equipo que non sabe un pouco a que xoga en casa. A mí dame un pouco de medo. Pero vamos, ninguén está falando aquí de baixar a segunda división, Estamos dicindo por favor. O que nos está preocupando agora esta situación agravada cos partidos de Euroliga ou, bueno, de Europa League. Europa League, exactamente. Non é baloncesto. Non me fales disso. Europa League. Exactamente. Entón, dame un pouco de medo. Que queredes que vos diga? Porque tampouco temos unha plantilla como para asumir con comodidade esta situación. Entón, bueno, un pouco de medo me dá. E como empece a cuestión psicolóxica de que non gañamos, sabemos que o fútbol é moi psicolóxico e crea momentos, e crea sentimentos, e crea moitísimas cousas, sensacións. A mí dame un pouco de medo, un pouco pensando que non é o mismo ir a Europa con 7 puntos que ir con 4, como imos ir, ou con 5, non sei os que temos. Xa perdo o control dos que temos. Con 7 non é o mesmo. Con 7 podemos llegar a Stuttgart. Non é o mesmo. E hai moita máis tristeza, porque a min
con todos os respetos do mundo, ilusioname xogar en Europa, é bonito, tal, pero a min preocúpame a Liga, porque temos que seguir un ano máis, e hai que seguir aí, se queremos medrar, hai que seguir aí. E logo veñen as lesións, e veñen os problemas, en fin, non sei, que moito cuidado. Por iso estou en contra da xestión da directiva en canto á formación da plantilla para este ano, que tiña que ser moito máis xenerosa. Sí, sí. Eu penso que o que temos que facer é marcar, porque volvendo ao que dicía Antonio de non cometer erros infantis en defensa, que por suposto, pero sabendo que o estilo de xogo do Celta propicia porque xogamos o equipo que quere atacar, que quere xogar de medio campo cara adiante, coas liñas moi adiantadas, pois iso propicia que o contrario cree ocasións, xa coñecemos todos as celtadas en defensa que cometemos de vez en cando. Entón, hai que marcar. Se non podemos evitar que encaixar polo menos un gol por partido, nós temos que marcar máis que o contrario, temos que ser máis verticais, máis efectivos, e ten que pasar, porque a mí o ano pasado sí tiña esa sensación de creamos moito, que mala sorte neste partido, que non conseguimos finalizar ou para todas as ocasións que creamos non marcamos todo o que... Pero bueno, sí vías esa intención, tildabas ás veces os partidos que tivemos mala sorte de cara a gol. Este ano non vexo un Celta que de crear tantas ocasións como estábamos a crear a tempada pasada. A min iso, non quero ser pasado, Susi, derrotista, pero bueno, temos que poñernos a pila con iso. O ano pasado, Susi, xogábamos moito con lume, pero saían as cousas ben. Este ano facemos o mesmo que o ano pasado, porque os partidos de primeiro tempo do ano pasado se están repetindo aquí, non nos esquezamos iso, En cambio... No, pero o ano pasado, se te lembras, os números eran, nos marcábamos bastantes goles, pero tiñamos case o mesmo número de goles encaixados que marcados. No, pero quero dicir... Si este ano non conseguimos marcar nen a metade dos goles que marcábamos a tempada pasada, iso é un problema. No, pero quero dicir que o ano pasado tamén falábamos aquí, e se non, Antón, tira de hemeroteca, por favor. Dicíamos aquí que só xogábamos un tempo. É dicir, que tirábamos un tempo. Eso estuvimos dicindo durante moito tempo no VAR. Agora está pasando igual, pero falta claridade de ideas e non hai gol. Ese é o problema. É o que máis me preocupa, evidentemente. E non se trata como acaba de decir Abraham, creo que non fomos inferiores. Pois, home, sería como que fósemos inferiores ao Girona, que fósemos inferiores en casa ao Xetafe, fíxate, o Xetafe pintou-nos a cara. Non se trata de ser inferior a nada, pero tú tens que facer valer o teu campo para empezar. Iso xa é indiscutible. E que fagan pronto a bancada de atrás, porque eu creo que tamén nos está afectando bastante. Evidentemente, lo que hai que hacer es mejorar fuera. Unha crítica durísima á directiva. Iso non é sorpresa. Non é novo. Pero argumentada. Non como las otras, ¿no? Tíñanos, claro, sempre é argumento. Tíñanos castigados, sin marcador. Que é terrible estar todo o tempo sin marcador, Bueno, pois menos mal que a UEFA obrigounos para poder xogar contra o PAOK de Salónica que había que ter marcador aí e que todo o mundo tiña que estar informado. Menos mal, porque senón estos elementos, amigos de Fernando, esta elementa coa que se fai fotos, nos tiña outra vez castigados. É horrible estar sin unas referencias que son necesarias. Yo lo que no escuché fue que estábamos obligados. Yo lo que vi es que el Celta puso un marcador y le pidió permiso a la UEFA para que lo autorizara. No. A UEFA no escuché que la UEFA obligó al Celta a poner un marcador. A UEFA obligou. Nos estivemos en gol case 2 anos facendo así coa cabeza e non vin un carallo e non tiñamos referencia ninguna porque o único marcador que estaba operativo era o que tiñamos en gol en riba de nós. Mentre foron as obras de marcador. Entón, claro, é verdade que é unha referencia que a xente precisa dela. O que sí a UEFA permitiu foi a colocación dunha grada supletoria, non? Unha bancada supletoria para como vas pedir, Fernando, a ver, pensa un pouco que ti és inteligente. Como vai prohibir a UEFA que tú poñas un marcador? Yo no dije que prohibió. No, Fernando non dixo iso. Dixo que a UEFA aceptou.
Claro, o sea, yo la noticia que tengo no es que la UEFA obliga, yo eso no lo leí en ninguna parte, que la UEFA obligara a tener un marcador ahí. Eu lin que obrigado pola UEFA a Celta poña marcador. Vale, Bueno, y lo penoso, que también penoso. vi es Eso que xa la tiña que grada... estar posto, eso xa tiña que estar posto dende o ano pasado. Sí, eu non A mí lo entendo que haxa estadios sen marcador ou que non haxa ao menos un marcador en cada E A o mí que lo que dixo, me parece, banda, me ¿no? parece E o que ridículo dixo, es el tamaño e o de la que grada sufrir- supletoria, me parece ridículo ese tamaño. Si es la misma grada supletoria que van a poner la que pusieron el año pasado, me parece ridícula. Es decir, me parece que hay que hacerlo el doble de grande esa grada. Es decir, el doble, de sobre todo a lo xoguetes. ancho. Es decir, Era solo de xoguete. cubría una parte del fondo. Es decir, Lo que me parece... esa da que botar é o dobre da que fixeron o ano pasado. En teoría, a idea é que cubra os dous lados, pero Pues tampouco sei ojalá. Eso que xa estaba para o partido seguinte, creo que xa estaba a venda, entón xa tiñas... Contra el Pau, creo que se... Contra o Pau, sí. creo que contra, hombre, porque non hai outro, claro. Claro, é o primeiro partido, non? Contra o Pau. Sí. Bueno, dime Susi por liña interna, porque aquí temos Estamos conectados polo pinganillo. Claro, aquí temos E unha... como facedes? Porque temos unha... Hai un chat, Antonio. Eu aquí Claro, temos unha tecnoloxía non tocar, non se vai a último estropear. modelo, como aquel granxeiro último modelo que poña na galega, que era Green Acres, a serie americana dos anos 60, pois aquí temos tecnoloxía de último modelo Tecnoloxía punta. que é un chat interno, basicamente, tecnoloxía último modelo que funciona. Susi dime que ten que marchar, así que o primeiro que quero facer para que Susi teña a súa oportunidade é dar os puntos do partido fronte ao Girona, xa sabedes, 5, 3 e 1, pode quedar baleiro algún, e despois tamén, Susi, pois a porra pro partido fronte ao Rayo Vallecano, o que ia asir e, desgraciadamente, pois non vas ter a oportunidade. Pois sí, pola falta de grada visitante. É o que aforras, é o que aforras. É o que aforramos, iso é certo, Fer. Iso é certo. Imos a forrar por se chegamos a final da Preocúpense Europa da League. economía. Tal cual. A Turquía. No, pero eu non só dicía de diñeiro, sino de vida. Sí, psicolóxicamente tamén, claro. Non o pensara, ter razón. Dinheiro o que aforramos é o non ir aos partidos de Europa, porque mi madriña... Os que tocaron, 70 euros, non? Bueno, os prezos onde toca os partidos como visitante, que non toca ir a Reino Unido, a Francia non toca ir a Bulgaria. Económicamente é unha auténtica ruína se queres ir 2-3 persoas e que non é posible. Se ninguén... Entre semana... Sí, nese sentido non houve sorte, porque o sorteo pois deixou o Celta xogando fora fronte ao Dinamo, o Ludogorets, o Estrela Vermella e o Stuttgart. Y para mí tampoco hubo suerte con los partidos de casa, porque no me gusta que vengan dos del mismo país. Yo quería más variedad. Que vienen dos franceses, tampoco me gusta. No, e ademais... Eu quería un inglés que non podes, joder, non podes. Certo. Eu quedei tristísima porque o Crystal Palace ao final non o deixaron caíu da lista dos clasificados. ¿No? Sí, polo tema este do City, non? Pero no, do City non, do PSG. Do PSG, sí. Ti es do Crystal Palace, Susi? No, pero todo que sexa poder volar a Londres a ver un partido. A United Kingdom. O máis preto é o máis asequible. O máis preto é Stuttgart, porque é en Alemania, pero os demais son ben... E te cuesta casi 800 euros ir allí. E non houve ningún equipo inglés, que xa me tería gustado que houvese un equipo inglés, pero bueno. Imos cos puntos para que Susi poida sair e que comece Susi con eles. Vale, pois eu teño os claros, vai ir un punto para Hugo Sotelo. A min está a gustar moitísimo o papel de Sotelo nestes... No, pero bueno, como é a miña primeira intervención, así aproveito para dar puntos os que me foron gustando nestes últimos partidos. Podría darlle a Javi Rueda se forse por os partidos anteriores, pero bueno, non xogou o suficiente. Un puntiño para Sotelo, os 3 puntos para Radu, que coincido co que comentou Jorge, bueno, co que comentastes varios, que estivo moi atinado no último partido, salvounos de creo que está tendo unha progresión fantástica.
E os 5 puntos, a pesar de que entrou, que foi no minuto 60, por aí, os 5 puntos para Borja, porque penso que está a ser a chave dos últimos resultados que estamos a ter, e non só por ser o artífice, por ser o que marca o gol, senón por ser o estandarte deste equipo nos últimos partidos. Así que, nada, 5 puntiños para él, e así quedarían os puntos. E despois, Susi, tamén a porra, xa que tes que marchar, pois danos tamén a porra para o partido fronte ao Rayo Vallecano en Vallecas. Si quieres ganar, ya sabes lo que decir, Susi. Claro. Pero vou ser un poquinho ousada. Eu vou dicir que esta vai ser a primeira victoria, ainda que nin Fernando nin eu imos estar ali para contemplara, e imos gañar 0-2. 0-2. Me lo quitaste, 0-2. me lo quitaste. Pero que Mira, estábamos aí de acordo. E despois haberá quen diga que somos derrotistas, Fernando e Susi, non, desde logo, porque 0-2... Eu nunca, coas porras nunca o serei. Ese adjetivo no va dirigido a mí, Antón, sabes a quién va, ¿no? No, bueno, non. Probablemente a min e a outros que estamos por aquí, sí. Susi, 0-2, quen marca? 0-2, marca Borja, marca Javi Rueda, pero simplemente os menciono porque quero que xoguen. Entón, quero pensar que van estar no campo o maior tempo posible e bueno, a ver se desta vai, ainda que sexa fora da casa. Pues a ver si iso ocorre. Dicíasme tamén por línea interna que había algo por aí que querías comentar ou alguén que quería achegarse por aí. Pois temos aquí, teño visita na casa, aquí en rigorosísimo directo voulle pasar o pinganillo. Marta. Hola. Está Marta de volta. Isto é un momento histórico. Aquí, compartindo pantalla. Pero Marta, momento histórico por varias razóns. Non simplemente porque voltes ao Bar Celeste despois dunhas semanas, xa un tempo, senón por novas tamén dende o punto de vista persoal, non? Sí, bueno, primeiro de todo, boas noites a todos. Encantada de vervos despois de un largo verán e estes 5 primeiros partidos que aquí a xente non participou. E nada, si teño unha noticia para daros a todos, bueno, vos xa sabedes, pero os ouvintes non, que agora estou vivindo en Vigo, así que por iso estou aquí de ocupa na casa de Susi. A familia volta a nada, eu vin só para ver o Celta, pero non conseguí ser socia. Pensei que ibas a dicir que estabas embarazada. No. No. No, por eso, mellor. A ver, o Celta hai un bom motivo para voltar, pero non voltei por iso. Claramente non é o primeiro. Coa clasificación para Europa League, Marta dixo, acabouse. Venga, dixo todo, estou farta da capital e vou para Vigo. Non, por temas persoais e laborais, pois decidimos vir para aquí, voltar. Bueno, eu voltar, eles viren aquí o meu marido e os nenos. Nada, chegamos en xullo e agora pois buscando casa, estas cousas, e mentres aquí esta querida persoa pois nos acolleu na súa casa sen saber que íamos a estar aquí casi 2 meses. Aquí eu para entrada exixo o carné de celtista para poder entrar. Claro, por suposto. Cumpren todos, así que non hai problema. E nada, de momento aquí en casa de Susi veremos. Te están dando unha idea para puentear o límite de 6 persoas nos directos. Ya, efectivamente. Tal cual. Claro. Vamos a empezar a utilizar este método, sí. Claro. Será un placer. Hai 2 xeitos de facelo. Un é pagar, que non é o que imos facer, e o outro é o que di Jorge, pois convidar a máis dunha persoa por cámara e xa está. Pois, Marta, eu non estou aí, pero, bueno, damoste a benvida de volta a Vigo, moita sorte con esa busca da casa, porque iso do piso, porque iso non é sinxelo. Iso que tiñas que facer ti, trampallán. Iso que tiñas que facer ti. Xa sabía que iso estaba por chegar. Es que lo pusiste a huevo, le diste el pase de la muerte. Perdón, Antón, sinto moito, non quería provocar este enfrontamento. Foi un pase atrás, sí. Un pase atrás. Un pase atrás, iso foi un pase horizontal.
bueno, agardamos a Marta cando poida pasar por aquí en semanas vindeiras. Pois nada, moitas gracias, encantada de estar aquí. Eu a Pero non te verdade é que quedas? outro día non... A ver, é que tamén aquí Susi se ten que... Claro, claro. me parece. Pero, a ver, que eu non vin o partido tamén, entón non podía opinar moito. Pero bueno, a volta a Vigo ten que tamén terá con esa volta a Vigo chegará tamén a volta a Balaídos, non? Claro, é que eu anoteime. Xa chegou. Sí, bueno, o primeiro partido fun o primeiro partido co Getafe. Eu anoteime na lista para intentar conseguir un asento, bueno, un asento no 3, porque os meus fillos querían vir tamén. Pero claro, es que hai unha lista de espera de 4.500 persoas, por lo cual complicado. Claro, e ademais... Entón é complicado porque é supostamente por antigüedade do carné celtista. E claro, eu saquei o carné celtista o ano pasado, pero non o saquei nos primeiros meses, tardei un pouco. E aí imagino que haberá uns cuantos por diante de min. E con unha grada menos... Claro, se pode cambiar a nova grada. Se move rápido porque algúns amigos meus e miña cuñada tamén sacaron o carné celtista e xa ao principio desta tempada contactaron con eles para, claro, pasa que o que ofrecen ás veces non é algo axeitado, e se xa son dúas persoas, ou queres ir con xente, pois non está tal, entón, claro, imagino que ata que non rematen o novo gol. Claro, ata que non este rematada a grada de gol, aí vai ser complicado, porque incluso para conseguir entradas normais hai moi poucas a venda. A venda, sí, entradas soltas é complicado este ano. Pois un aperto a Marta, moitas grazas por estar aí e por saudar, e tamén moitas grazas a Susi por pasarse polo bar esta semana, e agardamos vos cando teñades a posibilidade de voltar, sempre tedes o micro aberto aquí no Bar Celeste. Perfecto, pois nada, vémonos, non sei se Antonio no próximo bar o veremos porque xogamos fora da casa, non sei se segues a non ver os partidos fora da casa. Vale, descansaredes de min durante 2 bares. Vale. Me van a hacer falta. Vale. Pero bueno, xa que estamos, e por non perder o costume, mencionar que tamén comezou a Liga para as Celtas. Elas que comenzaron, bueno, aquí as rapazas dándonos alegrías. Levamos victoria tras victoria, a ver se dura, se mantemos esa trayectoria, e bueno, a ver, hai que seguir apoyando a estas rapazas. Sí, ademais, marcando bastantes goles ¿Sí? nos últimos partidos, pois 5-0, por exemplo, frente ao Atlético de Madrid. Bueno, nestes intres, polo que vexo aquí na clasificación, segunda posición, pero empate a puntos co Racing e co Athletic B, que son os 3 equipos que gañaron os 2 primeiros partidos. Pois a seguir apoiando as Celtas e que sigan a gañar. O Fortuna gañou o primeiro partido. En Mérida. Gañou en Mérida un partido moi raro. Pero como o fútbol é un negocio, ahora xa non o podemos ver ao Celta B. Sí, 2-4. Hai que nunha plataforma tamén, o sea, un desastre. Eu vía na televisión galega o ano pasado e gustábame velo. Agora é imposible. Aquí cobran hasta por respirar. Sí, eu non teño posibilidade, porque segunda división sí, pero xa segunda veo que agora é primeira federación, aquí non chega, a menos que, por suposto, entre nesa plataforma da que fala. E gracias a ver eses partidos do Celta Fortuna enamoreime de Javi Rueda. Porque me parecía un xogador maravilloso, ya fai 2 ou 3 anos. E mira, aí está. Pois, grazas ás dúas, Susi, Marta, ata a vindeira ocasión. Marta, faces a porra? Podo participar na porra? Podes facer a porra, sí, Marta. Marta, ¿dónde estábamos en enero del año pasado? ¿Dónde estábamos en enero del año pasado? En Vallecas. De este año, en enero de este año. En Vallecas. Sí. Sí, pero non estábamos na grada visitante, estábamos na grada misturados con do Rayo. E con alguno del Celta, cerquita. Pues tamén había moitos. Susi dixo 0-2 e os resultados pódense repetir, o sea que non hai problema. Bueno, eu son como Susi, eu sempre nas porras vou ser positiva. Aínda que non mo crea, eu vou ser positiva. Non me gusta dicir que imos perder, é así.
Non vai a ser que agafe xa eu. Eu digo 0-1. 0-1 con gol de Borja. Borja. Hai que confiar en Borja, porque Pues estamos os dous últimos goles do Celta. Pois Susi di 0-2, Marta di 0-1. Con isto despedimos tanto a Susi como a Marta. Grazas por estar aí. Moita sorte, Marta, coa busca da casa, do piso, e unha aperta para Rodrigo e para toda a familia. Moitas gracias. Un bico moi grande. Un bico a todos. Queremos verbos por aquí, ¿eh? Sí. Contade con nós que pasaremos. Veña. Chao. Hasta logo a todos. Hasta logo. Chao. Continuamos, por tanto, se vos parece, cos puntos. Susi xa deu o seu. Quen quere ir agora? Bueno, eu tamén. Dale. Sí. Eu voulle dar un puntiño a Javi Rueda. Me parece que cando entrou xerou moito perigo. É realmente un xogador que eu penso que teria que estar xogando máis. Cando está, pois tamén pasan cousas. Ese puntiño creo que para o que xogou é máis que merecido. Tamén polo mesmo voulle dar 3 puntos a Borja Iglesias esta vez, por iso, cando entra, pois pasan cousas, é un xogo excelente, cubre as espaldas moi ben, os apoios, xenera cousas, tirou moi ben o penalti, é un xogador que a día de hoxe penso que é imprescindible para este Celta. Quero destacar por todo o que dixe antes, cos 5 puntos, creo que a primeira vez en moito tempo que lle dou 5 puntos a portería. Hombre, xa sabemos ben. Esa é unha labazada a Vicente Guaita, pero bueno, xa entendo. É así, pero penso que hai que premiar, que realmente se sempre fomos críticos con esa posición, falábamos de que quizáis non era sobre o papel o nome máis indicado, parece que, bueno, que co paso dos partidos Radu está demostrando que ten bastante bagaxe para o que o Celta precisa. Ojo cando se resfríe, o falte. Claro, claro. Ese é o problema, Sí. Estamos sanciones, estamos fiando todo a ter unha única peza nunha posición onde tiñamos que ter dúas, se non tres. Ese é o problema. 5 puntiños, pero eu penso que todos temos o medo no corpo, o que ti dis, non? Un resfriado, un virus, unha gastroenterite. Una roja, por lo que sea. Ou 5 amarelas por perder tempo, cousas dese estilo, non? Por certo que esquecín dicir que a clasificación despois da xornada 1, 2, 3 e 6 do MVP, primeiro está Javi Rueda con 9 puntos, segundo Hugo Sotelo con 7, terceiros Ristich e Borja con 5, cuarto Iago con 4 e quintos Óscar Mingueza e Ilaix Moriba con simplemente 1 punto. Quen se anima? Antonio, venga. Sí, no, eu non vou dar 5 porque creo que ninguén xogou para que eu lle dé un 5, porque o seguinte me como el 5. Non me gustou, o sea, non creo que fose a cousa para que se lle dé a 5. Eu voulle dar un punto a bueno, claro, ahora pensaba que o tiña preparado, pero vemos No, sí que o teño preparado, o que pasa que se me foi. Vou dar 3 e 1, non vou dar moito máis. Vou dar un punto a Borja Iglesias polo que significa para este equipo e 3 puntos voulle dar esta vez a Ilaix Moriba, porque creo que coa súa constancia, coa súa sin alaracas e moi serio, mantivo durante un certo tempo a parte máis fea do centrocampo. Entón voulle dar un punto a Borja e 3 a Moriba. E aparte, teño que dicir, novamente, quito o sombreiro diante de Borja Iglesias polo comentario que fixo outro día cando foi o tema da volta ciclista a España. O tema das reivindicacións por Palestina. Un sombrerazo porque a xente mala, que hai e moita, dicía, marcha para Afganistán con tu bolso e cousas así nas redes.
Bueno, terrible. Pero por eso yo non tengo algunhas redes. Non, eu non a teño tampouco, pero a lin no periódico, lin no periódico digital que eu leo. E entón, quero sinalar que moita xente di, pero non protestas cando, vamos a ver, a Borja Iglesias fíxolle unha pregunta sobre un punto determinado, a Volta Ciclista a España. E el dixo o que tiña que dicir. Dende o meu punto de vista, claro. Non era meterse en lerias de outras historias, en tal, igual, non. Sobre a Volta Ciclista, dixo o que dixo e eu aplaudo fortemente, unha vez máis, a un xogador modélico no campo e modélico fora. Se houvese máis xogadores así, o deporte non estaría tan mal. Dixo que o que pensaba e eu teño que dicir tamén sobre eso que comenta Antonio, non ten que ver directamente con Borja Iglesias, pero recomendo o comezo do directo deste pasado luns na media inglesa de Ilio Leart, no que fala no comezo especificamente dese tema, porque creo que di cousas interesantes. Xa sabedes que a min Ili me cae moi ben, penso que é un tipo moi interesante e fala dese tema, entre outros, bueno, pois o directo deste luns pasado, bueno, deste luns de onte, realmente, no que fala dese tema. Antes de continuar cos puntos, chega por aquí Rubén Lomba, que chega un pouco tarde, e di, Claudio se está equivocando, no puede dejar en el banquillo lo que funciona, luego si no da entrada por el medio, hay que probar por bandas, desastroso Mingueza. Engade, Moriba estuvo muy lento, Aspas estorbó a los medios, Durán no me gusta y Jutgla falla mucho. Y dice también, no puede ser que si no pitan falta todo el equipo se quede protestando y empanado. Solo estoy de acuerdo con lo último que dijo. Esas son as... Eu estou moi de acordo en todo, menos en lo de Ilais Moriba. Yo en muchas cosas no. Eu estou bastante de acordo co que di Rubén, pero especialmente con eso último que dixo Jorge, xa o dixo, Antonio, falta Fer, falto eu, imos Fer. Bueno, en línea con lo que acabo de decir, un punto para Jutgla, solo le faltó el premio del gol, fue una pena, lo merecía, la verdad, por todo el trabajo, ya no solo en este partido, sino en el resto de partidos que lleva jugando. 3 puntos para Borja. El año pasado algún sector bastante importante de la afición criticaba a Borja por no marcar. Este año no solamente trabaja, sino que además marca, o sea, y desde el principio de la liga, con lo cual, pues bueno, no voy a añadir ya todo lo que digo siempre, ¿no? de Borja. Y aquí igual os sorprendo. 5 puntos para Hugo Sotelo. Se está consolidando claramente como un centrocampista que además, a pesar de ser tan joven como es, realmente está cogiendo unos galones y una, digamos, naturalidad en el centro del campo que a mí me está gustando mucho. Creo que lo mejor de Hugo Sotelo está por venir, pero estoy viendo una regularidad y unas formas en el juego que me están gustando. Tiene una edad realmente muy, pues eso, es muy joven, pero lo que está haciendo, que le faltaba el año pasado esa regularidad, la está cogiendo y me está gustando bastante. Así que un poco por rotar, que yo también los 5 puntos los roto bastante, esta vez se los doy a Hugo Sotelo. O sea que es por sorteo, ¿no? O sea, no, por sorteo, por Sotelo. Porque estando de acordo en todo o que diceches de Hugo Sotelo, creo que outro día non foi o seu mellor partido, ni de coña. Bueno, no, pero es un comentario sin más. Yo es que hay veces que hay veces que para mí las sensaciones a veces son más importantes que me estás claudiando. Claro, o que pasa é que Fernando vai rotando que ten que facer rotacións tamén. Soy un pouco veleta, Antonio. Bueno, eu doulle un punto a Jutgla, penso que foi dos poucos que fixeron algún ataque, non tivo sorte ou acerto cos goles, cos remates, tamén Gazzaniga fixo un par de boas paradas, un punto para Jutgla, 3 puntos para Radu, gustoume Radu neste partido e ademais estou seguro de que se Radu non tivese feito un par de paradas, o Celta non empataba ese partido. Por tanto, 3 puntos para Radu e 5 puntos para Borja, penso que non hai pois sorpresa niso, porque, bueno, pois polo que xa dixestes os demais, os que lle deron 5, os que lle deron 3, etc., que as cousas cambian, o tabuleiro móvese cando sae Borja Iglesias, e
iso é importante. Cáeme moi ben Borja Iglesias, pero nada ten que ver con que me caia ben o feito de que lle dé os 5 puntos. E ademais, gustame unha cousa de Borja Iglesias é que dá a sensación de que desfruta no campo. Está sempre un sorriso, está sempre pois é moi irónico, é moi irónico, interesado en todo o que ocorre. Por certo, está moi metido. Non sei se xa se produciu noutro partido, non o sei. Eso, como eu non sigo os partidos porque fora do Celta, non sei se se produciu lo de los 8 segundos y córner. No sé si sí, el otro día se lo pitó a ¿cómo se llama el portero? A Gazzaniga se lo pitó. No, digo fuera de este partido, si hubo o é a primeira vez desde que se establece. Yo nunca lo había visto. Yo nunca lo había visto, la verdad. Hasta el otro día. Pero porque para mí fue histórico desde ese punto de vista, claro. Sí, y luego a partir de ahí me di cuenta de que el árbitro levantaba la mano y le iba contando los segundos en la siguiente jugada y eso no lo había visto nunca. Sí, pero Borja, hubo un momento que Borja le fue también contando y chamou a atención porque eso non se pode facer. No, bueno. Efectivamente. No, é o árbitro o que pode facelo. Penso que non é obrigatorio que o faga, pero pode facelo. Anda que non lo hace Iago Aspas esa. Sí, pero eu vino nun partido inglés outro día que facían eso de contar os segundos e despois pois fixeron, pitaron, asubiaron un saque do Curruncho. Penso que foi no partido do Harbour Town de todas maneras, Antonio, inglesa, con la tristeza de equipo que somos a balón parado, yo cuando pitó el árbitro un córner me quedé igual que como si sacara de puerta Gazzaniga, o sea, exactamente igual. Niso estoy totalmente de acordo. Podemos tirar 1000 córners que non vai pasar nada. Y encima, algunos lo tiramos fuera, somos muy buenos en eso. Bueno, recta final do programa. Rubén Lomba, estou de acordo contigo, no de Claudio Giraldez. Nada, aí está. Pois di tamén por aí Abraham que con Claudio non hai moitos titulares indiscutibles. Bueno, pero algúns ten que empezar a verlos. Eu penso que sí, que algúns ten que empezar a ver, pero bueno. Rubén engade, pues si quieres ganar hay que poner a los que mejor están, el resto lo puedes rotar. Di tamén por aquí, el año pasado solo Guaita, Marcos Alonso, Starfelt y Javi Rodríguez eran titulares, di Abraham. Para ejemplificar o que la semana que viene nos vamos a hacer de rotaciones, ya os lo digo. Antes, que di Rubén también, pues este año deberían ser Rueda, Borja, Sotelo y Brian por claro. Ya verás como Brian va cuando colla o balón Brian, cuando colla un pouco de forma Brian, eu creo que nos va a facer disfrutar moito, espero. Para mí por agora é unha confianza niso, Brian Zaragoza. Oxo sí, non defende nada, eso tamén é certo. Pois recta final do programa. Sí, porque teño que facer a cea, que sabes que estou só na casa, o sea que... É certo, porque a miña irmá coa súa nai está en Aveiro, en Portugal, un lugar magnífico e fermosísimo, pasando uns días aí e deixando a Antonio, como se adoita dicir por eses lares, de Rodríguez, ¿no? Así que a facer a cea, que iso gustaríame que houvese aí unha cámara cando Antonio está a facer a cea, porque eu non lembro a Antonio facendo ceas, hai que dicirlo, pero bueno. Sexamos serios, vou quentar a cea. Vale, perfecto. Recta final do directo, 0-2 dixo Susi, 0-1 Marta, e pois quedamos los demais. 1-0 para o Rayo Vallecano. Bueno, Antonio, a min é ser positivo ou non ser positivo non depende de min. Ahora va a salir aquí un cartel abajo de en absoluto, sabe Dios diciendo lo que. Bueno, que en absoluto non estás, se estivese en absoluto xa aproveitaría. 1-0 di Antonio, entón non hai goleadores porque o Celta non marcaría. Jorge? A ver, unha cousa é o que penso que vai pasar e outra o que a mí me gustaría que pasase, non? Eu penso que o que vai pasar é que imos empatar a 2, penso que imos ter máis acerto, pero que non vai ser suficiente aínda. E o que a mí me gustaría que pasase é, pois, gañar con eses goles, non? Que se neste partido pudo ser un 3-1 perfectamente, pois o meu desexo é que en Vallecas gañemos un 3 con goles de Borja, Jutgla e Javi Rueda. Pero penso que o que vai pasar vai ser un empate. Con máis goles, eso sí. Penso que o un co Rayo non se vai dar. Pero cal das entón? O 2-2 ou un 3? Eu vou sempre positivo. Eso.
Lembrade que o ano pasado estiven como 7 ou 8 xornadas dicindo 4-0-0-4. Sí, sí, exacto. Entón, un 3 goles de... Claro, o problema que non hai premio, se houvese un premio, a mellor. Bueno, xa veremos se hai premio. Isto non se sabe, non se sabe. Pode que haxa premio. Algún disco de aí atrás, non, Antón? Algún destes discos que teño aquí atrás, Sí. e non sei se alguén lle interesa, pois o mellor pode ser iso. Jorge, que marcaba os goles? Borja? Borja, Jude Gla e Javi Rueda. Moi ben. Borja, Jude Gla e Rueda para ese partido en Vallecas. Eu vou dicir que posibilidades hai. Falto yo, Luego voy yo. Puseroncho a huevo, Que posibilidades hai de que o resultado sexa outra vez un 1? Pois moi poucas, porque estatísticamente é pouco posible. Pero vou dicir un 1 porque funcionou. Un 1 e gañei, pois, ademais, tamén o goleador. Así que eso parece el dinámico artesanal. Aquí teño anotados todos os resultados do Celta dende además el dinámico era así, era dende antes da pandemia. Aquí están todos os resultados do Celta dende antes da pandemia. Sí, un pouco como dinámico aquel que compraba o meu tío. Un 1 e o gol vai ser o primeiro de Jude Gla. Coincidimos. Rematou moito e non marcou, pois agora rematará e algún entrará. Fernando. Bueno, yo coincido con Jorge y contigo en uno de los goleadores. El resultado que voy a poner es 1-2. ¿Vale? Iba a poner 0-2, me iba a tirar a la piscina, pero Susi me lo quitó y dije, mira, voy a poner aquí algo más realista, que nos mete un gol, claro. ¿Cómo vamos a quedar 0-2? Entonces, 1-2, goles de Jude Gla y Borja. Jude Gla. Estou bastante de acordo con Doles Dentes. Borja, di Doles Dentes que Brian ten que ser titular e sentirse importante para o equipo, do contrario o xogador pode perder o ánimo e un luxo que non nos podemos económicamente es de los que máis permitir. E Abraham, por suposto, que ten toda a razón, eu facía unha broma, di, las posibilidades de que sea 1-1 son as mismas que cualquier outro resultado porque son eventos independientes. Efectivamente, ten absolutamente toda a razón. As matemáticas nunca foron o meu, pero evidentemente é certo que di Abraham aí. Xa sabedes, deixade por debaixo do vídeo pois tantos puntos como a porra para ese partido fronte ao Raio. Rápidamente, Jorge, Fer, Antonio, para rematar, chaves do partido en Vallecas. Que agardades deste encontro? Ya las dijimos un poco antes, sí, ¿no? Yo creo que es un campo muy difícil. ¿Algo más que engadir para rematar? Pues que es un campo muy difícil y que o se está entonado o te meten un gol, ya no por cualquier error del Celta, es que el Rayo en su campo es un equipo pues muy, muy duro, con lo cual lo que hay que hacer ya de base es desde atrás estar fuertes. A partir de ahí arriba algo haremos, pero si atrás no estás fuerte, estás perdido en Vallecas. E cuidado co estilo de xogo que ás veces o Rayo ten, que é xogar un pouco a inglesa, non? É dicir, te mantenen, sale o balón rápido e aí teñen xogadores que se plantan diante do porteiro. Entón, ese é un fenómeno. Ese chaval é un fenómeno. Y de Frutos, me gusta mucho a mí. Tamén. Jorge de Frutos, moi ben xogador. Vale, eu estou de acordo prácticamente co que dicemos, que prácticamente é o mesmo entre todos. Eu, sobre todo, non perder o sentido defensivo, procurar evitar eses despistes estúpidos, aproveitar o que realmente se crea, porque dixemos antes, eu creo que está moi bendito, este equipo non tira gol, Teñen que apartarse todos para tirar gol, e cando un día tiran diante dun montón de pernas que non pasa o balón de aí. Entonces, é un problema. Cando poden tirar non tiran e cando non deben tirar, tiran. Entón, bueno, isto é un desastre. Entón, bueno, hai que aproveitar todo, xogar con moita cabeza, xogar con moitísima cabeza e non deixarse levar polo que poida ocorrer. O sea que, non sei, necesitamos totalmente necesitamos algo que nos suba un pouco o ánimo, non a nós, sino aos xogadores, porque os xogadores non son máquinas. Jorge, comentario final.
Sí, o que xa falamos, penso que ademais do que comentamos da intensidade de non perder a cabeza no partido, estar moi concentrado, penso que hai que sair, este é un partido realmente para sair cun once inicial no que estean os mellores, é un once inicial para ir con todo, experimentos poden chegar despois, pero penso que de partida tes que ter todos cantos estean concentrados. Ademais, tamén imos xogar coa desvantaxa de que, aínda que sexa fora, non hai nin tan siquiera un pequeno anaco de grada onde podas ter pois, os 400 ou 300 e areia que sempre van, e iso sempre é un referente, non está nin tan siquiera iso, co cal van estar eso, con total soidade, teñen que estar moi concentrados e intentar atinar, non? Penso que eso é a clave do partido vai estar aí. E o que é moi triste é que un estadio nesas circunstancias se estea permitindo xogar unha liga que dicían antes que era a mellor liga do mundo, que xa non o cree ninguén, claro, porque agora é como mínimo a segunda, como máximo a segunda, e realmente que teña que renunciar o equipo de fora por medo a que poida caer, e que aí a Liga de Fútbol Profesional non sei, non tome cartas no asunto. A min pareceme que isto fútbol español e o fútbol moderno. Eu sigo a pensar que hai ese temor a que haxa que aplazar un partido, que haxa que cambiar por alguna cousa o calendario. Desgracia un día. Algún día poderá haber unha desgraza, claro. Falando con lume de que un día pase calquera cousa e morra. Eso penso que é un despropósito por parte dos xestores, ¿no? da competición. Ademais do feito deportivo de que non é xusto que o equipo que xoga como visitante non teña ningún tipo de grupo de seareiros no estadio, claro. Pero iso é un erro dun presidente absolutamente despreciable, que tamén o presidente do Rayo Vallecano, non da Liga de Fútbol Profesional, por suposto, pero do Rayo Vallecano. Pero a Liga ten que tomar cartas no asunto. O equipo feminino, que ten o equipo nunhas circunstancias verdadeiramente lamentables. Non sei como pode ir para arriba ese equipo, pero todo o mundo está en contra dese individuo, por certo, de extrema dereita. Pero por iso... La propia afición del Rayo. Sí, pero por iso aí alguén dende máis arriba pero non pasa nada, porque Tebas non ten sentido. Dereita, son os dos da man. Pero ademais diso, penso que é importante que se diga que é totalmente injusto e que ademais é perigoso e que a Liga ten que facer algo sobre iso. Sobre todo polos seareiros, ademais do Rayo. Non ten sentido. Por iso a xente que vai aí domingo a domingo que están aguantando ese equipo. O sea que é vergonzoso, é lamentable isto totalmente. Abraham, me estás pasando a mi equipo, Abraham, junto con... Isto, Jorge, sería totalmente impensable na pirámide do fútbol inglés, non? Sí, é que isto é unha cosa que ia comentar agora, a tenor do que di Abraham, xa que antes recomendaches un vídeo das mañanas de Ilie Oleart, tamén a xente tamén inglesa fixo un vídeo a semana pasada moi bo explicando o tema do límite salarial e por que cales son as diferencias entre Premier, Bundesliga, Serie A, Liga Española en canto a como está organizado o negocio do fútbol. É un vídeo moi clariño onde calquera pode ver perfectamente por que certas cousas son posibles aquí ou máis ben, por que certas cousas se permiten aquí e outras cousas son impensables noutras ligas, non? Iso é unha cousa que temos que sempre ter en conta. De feito, poño a ligazón a ese vídeo porque sei calé está no chat agora a ligazón, porque sei calé Steven Abelo está moi ben. E xa que falas diso, Jorge, quero tamén, para rematar, recomendar un vídeo, tamén unha entrevista neste caso, con Iago Barrasate, que me parece unha entrevista magnífica, nun podcast que non é realmente excelente, pero que non está mal, que se chama Los Fulanos, pero aí o interesante non é o que din Los Fulanos, senón o que resposta Arrasate durante prácticamente unha hora falando da súa experiencia
como adestrador, que tamén foi profesor antes diso, e fala tamén pois das diferenzas entre adestrar a Osasuna, estar agora en Mallorca, cuestións que teñen que ver coa xestión do vestiario, ese tipo de cousas. Parece unha entrevista moi interesante, pero la media inglesa xa sabes, Jorge, que é unha das miñas canles favoritas de todo YouTube en calquera lingua. A miña tamén. Pois rematamos con todo iso. Jorge, moitas grazas por estar aí semana tras semana e a ver se un destes días podemos celebrar unha vitoria do Celta e non ter que sair aí descontentos e que semelle que somos derrotistas, non? O que pasa é que o Celta non gaña, non sempre xoga ben e hai que dicilo tamén de cando en vez, non? Penso que non se fai mal a ninguén, todo o contrario. É dicir, penso que a condición máis importante de todo seareiro é ter tamén unha certa lógica e unha certa ecuanimidade o que está a falar, non? Non pon ser fan dun equipo concreto, tes que agochar a realidade, non? E penso que hai que facer iso, ser sempre ecuánime, sempre positivo, con unha idea de construir, non? Sempre facer crítica constructiva, pero hai que dicilo, mal faríamos ao equipo que queremos se non fósemos críticos, non? Co xogo, coa xestión, con todo, non? Penso que, bueno, o Gallá non tarde moito en chegar esa vitoria merecida e que as cousas pois cambien, non? Eu penso que mimbres hai, pero temos que darlle unha pequena volta ao que está a pasar. E moita sorte e ánimo con este comezo do novo curso na universidade que está a comezar agora. Sí, a verdade é que xa temos as primeiras clases, estou bastante contento co grupo deste cuadrimestre, estamos pasando ben. Pois nada, aquí no Barcelona. Como con nosotros, ¿no, Jorge? Tamén o pasaba ben. No, aquí dende o Barceleste ia dicir que nos apoiamos en dúbida a Universidade de Vigo, Fernando? Iso é así. Se non fose pola Universidade de Vigo non teríamos este programa, non sería do feito que é. A tener disso tamén vin antes un comentario que fixo Abraham que decía que esta sociedade cada vez é máis de mercado e, por lo tanto, menos decente. E foi curioso porque xusto o ano pasado un profesor xubilado da nosa universidade que aínda segue moi activo e moi colaborador, que se chama Albino Prada, publicou un libro precisamente con ese título, Sociedade de mercado ou sociedade decente, crítica de la gran abducción liberal. É un libro que eu dende aquí aproveito para recomendar, xa está gratuito dende a página da universidade. É un libro que fai un análise perfectamente do mundo que temos, ¿no? Desa dicotomía entre pode ser posible que o mercado exista ou sexa compatible coa decencia. É un libro moi interesante. Sobre todo sabendo que é o mercado, ¿verdad? Claro. Repite o título, Jorge, porque creo que se cortou cando estabas a dicilo. Se chama Sociedade de mercado ou sociedade decente, crítica de la gran abducción neoliberal. De la gran abducción neoliberal. Iso é o que non se tiña escoitado. Grazas, Jorge, ata a vindeira semana se podes pasar, sempre terás o teu lugar aquí, xa sabes. E Antonio, pois moitas grazas tamén por estar aí, que teñas unha boa cea, supoño que non son rapantes o que vas quentar, pero algunha outra cousa esta noite, non? Pois sí, teño que poñerme agora en serio, porque con todo este rollo non me deixades funcionar en condicións. Agora xa estaba pensando no calabacín recheo de calamares e tal, que é o que teño por aí. Menos mal que te ibas a ir al principio, Antonio. Podes colocar, Antonio, de fondo a versión de cena recalentada que fixo Iván Ferreiro hai uns años. Sí, para escoitar outra vez a golpes bajos, ¿no? Sí. Muy ben. Di por cierto, Abraham, por eso lo dije, me encantó el libro. Él leu o libro, por iso precisamente que o dixo. Non sabía, perfecto, sí, señor. Pues moi da ben, gusto. Das conta que xente tan culta temos que sigue o noso podcast, sí, señor. Pois eu aproveito tamén para recomendar un libro, porque xa que estamos... Sí. Quería recomendar La noche de Tlatelolco,
de Elena Poniatowska. Sí, sí. Un libro magnífico, un libro de testemunhos, un libro que recolle pois a barbarie que o goberno de Gustavo Díaz Ordaz perpetrou contra, en outubro de 1968, contra unha manifestación de 100.000, 200, 300.000 estudantes, obreiros e demais que pedían as reivindicacións que precisaban. El libro está escrito para que falen os protagonistas e hai opinións de todos os gustos, de todos os xeitos, entendemos esa barbarie. La noche de Tlatelolco, que é un libro verdadeiramente que pon os pelos de punta, e en esta sociedade de barbarie que estamos sufrindo nunca ven de máis saber ao que podemos chegar. É unha aperta tamén, Antonio, para os nosos veciños portugueses, porque estiveches por Porto, non hai moito. Pois sí, a verdade é que fun presentar o último libro que sai en galego e o ano que ven en portugués, xa están traducindo, que é un libro fundamentalmente antibélico, un libro que exalta, ou, bueno, digamos que puntualiza un pouco a importancia, la figura tan denostada do cobarde, ¿no? Que é capaz do desertor, para entendermonos muitísimo mellor. E, bueno, teño moitísima ilusión de que ese libro que se está en castelán, que aparece en galego nunha edición portuguesa, dunha editorial portuguesa, pois que o ano que ven estean nas librerías en Portugal, para min é unha enorme satisfacción porque son moi lusófilo en todos os aspectos. Foi moi bonito, moi bonito. Máis aló do horizonte, non? Máis aló do horizonte, sí. Pois grazas, Antonio, e agardamoste nun tempo. Vas descansar de Bar Celeste por que un anaco. Fernando pueda dicir todo o que lle pete sin que haya ninguén que lle diga nada. Hoy dije todo lo que me dio la gana, o sea que no te preocupes por eso. No, pero sin que haya ninguén que che diga nada. No, pero es que si no me lo dices tú... Ti non deixas de dicilo, pero polo menos hai alguén que che pon así un pouco a proba. Sí. Ya, si no voy muy ligero. Fernando, lembrase se queres onde podedes escoitar o Bar Celeste. Bueno, tengo que decir directo. Tengo que decir que estoy muy contento con el seguimiento en iVoox. Es una plataforma que tiene mucho más empuje realmente ahora mismo que Spotify para nosotros. Tiene un porcentaje de escuchas muy, muy potente, con lo cual gracias a los seguidores de iVoox. Pero bueno, también estamos en Spotify y en Facebook y, por supuesto, en YouTube, ¿no? Un placer como siempre estar aquí como digo yo, cuantas más ventanas se abran, mejor es este programa y nada, seguimos en contacto y a seguir, que este equipo solo puede mejorar. Sí, iso é certo. Iso dende logo é certo. Rematamos, grazas a todos e a todas por estar aí, deixar comentarios durante a retransmisión e agora podedes deixar comentarios tamén debaixo do vídeo. Berro Celeste, porque o Celta ha precisalo en Vallecas, así que eu deixo o balón a botar. Antonio está só, así que non hai problema porque berre un pouquiño e imos aló. Como sempre, o de sempre. ¡A la Celta! Celta!